Ribadumia ten moito que ofrecer a todos os que se acheguen á vila. Esta fin de semana e coincidindo coa celebración da tradicional Festa do Pan chega a vila, o 26º torneo de fútbol Ribadumia, un evento deportivo que enfrentará aos dous conxuntos locais contra o Zacande e o Sanxenxo. Como dixen antes, este é un torneo de clubes locais no que o Umia e Ribadumia veñen organizando durante 25 anos, este é a 26ª edición, e son, cada ano, digamos que a entidade deportiva organiza o trofeo en colaboración co Concello de Ribadumia. O ano pasado foi o Umia quen organizou o torneo e este ano é o Clube Deportivo Ribadumia, como, digamos, o anfitrión deste evento deportivo. O primeiro choque terá lugar ás 6, mentres que o segundo fará ás 8 da tarde do sábado, deixando a final que enfrontará os gañadores de cada partido nunha gran final o domingo a partir das 8 da noite. Vai a ser o sábado 12, vai a xogar ás 6 da tarde o Zacande e o Ribadumia, e ás 8 da tarde vai a xogar o Umia e o Sanxenxo. Digamos que, estes dous vencedores xogarán o próximo domingo, día 13, ás 8 da tarde, a gran final. Este torneo xogarase no campo municipal de Asenra e no descanso da final o domingo aproveitarase para outorgar uns pequenos recoñecementos, tal e como sinalou o alcalde da localidade. Está previsto que cada unha destas entidades deportivas, cada un destes equipos, destas categorías, sexan, de alguma maneira, felicitados o día do torneo deste Concello de Ribadumia, que sería o domingo 13, cando sexa a gran final. Creo que, o Clube Deportivo Ribadumia é un pouco quen está organizando, non sei se no descanso do encontro ou ao final do encontro, pero entendía que era no descanso do encontro, cando de alguna maneira se vai a felicitar ou se lle vai a dar un pequeno diploma, un recoñecemento ao esforzo que viñeron facendo durante todos estes días da anterior liga, digamos. Cabe destacar a importancia da existencia dos dous equipos locais, o Club Deportivo Ribadumia e o Umia, porque na actualidade están a formar a uns 400 rapaces en materia deportiva.